a todos e a todas. Esta proposición non de lei xa foi debatida e aprobada por unanimidade nunha comisión séptima realizada en marzo. Foi aprobada por unanimidade cando o Partido Popular presentou unha emenda, se transaccionou. Exixía que se dentro do proxecto de lei de calidade alimentaria que se incluíse un prezo de referencia baseado nos custos de producción do leite. Bien, por que a presentamos 3 meses despois en pleno? Pois porque os acontecementos demostraron que o señor Núñez Feijóo e o Partido Popular non cumpriron co que acordaron aquí no Parlamento, non cumpriron co que acordaron coas organizacións agrarias, non cumpriron co sector. Por tanto, está máis vixente que nunca a necesidade de presentar esta proposición non de lei. Hoxe mesmo respostaba o señor Núñez falando de que se conseguira no trámite do Senado introducir a figura do mediador, un gran logro. Bueno, pois non sabemos se conseguiu a figura do mediador ou ainda non. O que sí que é certo é que deso do mediador non se falou en ningún acordo dos que se acadou aquí neste Parlamento, nin dos que se acadou coas organizacións agrarias e co sector. Por lo tanto, será o gran logro do presidente Núñez, pero debería de explicar por que traizou os acordos que levou a cabo e dos que se presentou el mesmo como garante. En decembro, o señor Núñez Feijóo comprometeuse diante das organizacións agrarias a impulsar medidas que significasen que a curto prazo os gandeiros non vendesen un litro de leite por debaixo do que custa producilo. Dentro do texto asinado pola Xunta, polas organizacións agrarias, pola distribución e a industria, decíase textualmente: a Xunta de Galicia comprométese a xestionar o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente de xeito inmediato, en todo caso, para a toma de posesión do goberno, unha reformulación de acordo de colaboración co sector lácteo con vocación de estender os compromisos acadados en Galicia ao resto do territorio nacional. B, a intensificar a súa capacidade inspectora para evidenciar a situación de dependencia económica do sector productor respecto da industria de transformación. C, a coliderar e axilizar o proxecto de lei de medidas para mellorar o funcionamento da cadea alimentaria. Coliderar e axilizar, que está elaborado co Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, de xeito que garanta que todas as partes da cadea obteñan un beneficio que cubra os seus custes de producción. Para o cal é preciso crear un observatorio que estuda e difunda estes costes en toda a cadea de valor, evitando, en particular, a descapitalización dos sectores productivos pola percepción de precios anormalmente baixos. Este é o texto que se redactou e que as organizacións agrarias calificaron de que o señor Núñez Feijóo fora máis alá, incluso, das súas expectativas. Este é o texto ao que se comprometeu como garante o presidente da Xunta de Galicia. En marzo aprobouse unha iniciativa alternativa para a galega de esquerda deste mesmo senso. En marzo tamén houve un acordo de todos os grupos parlamentarios por representación deste Parlamento diante das organizacións agrarias para introducir unha serie de emendas consensuadas ao proxecto de lei de calidade da cadea alimentaria, que decían así: incluir unha nova definición dentro do artigo 5, coste de producción primaria, importe mínimo estimado anualmente pola autoridade competente en función de informes técnicos solventes para a puesta en el mercado de un producto primario. Artigo 9, modificar el epígrafe 1.c, precio del contrato, añadiendo la frase: el precio fijado en materia de contratos referidos a la producción primaria en ningún caso será inferior al coste de producción primaria vigente. Pues ve, no texto que está a piques de ser aprobado después de pasar por el Senado non aparece por ningún es este acordo. O Partido Popular ni siquiera o presentó en Madrid, ni siquiera deu a batalla. En estes acordos, o señor Núñez Feijóo está desaparecido. Debería, polo menos, aparecer para pedir disculpas ao sector, por pedir disculpas por non cumplir o que prometeu. O señor Feijóo non cumpliu ningún destes acordos. Dende a foco do acordo non voltou a aparecer. Traizou así o sector, unha vez máis, e mentiu. E agora, a figura do mediador será a excusa perfecta e a panacea para solucionar todos os problemas. Plegándose os intereses, os gobernos, plegándose unha vez máis os intereses da industria de distribución e, ademais, dándolle as costas a un sector estratégico para o presente e para o futuro deste país. Demostran a súa incapacidade para axudar ao progreso do noso rural.
sempre dicimos, levan gobernando 25 anos os 30 de democracia, e aí está a situación do noso medio rural e do sector lácteo, sen base territorial para as explotacións, unhas explotacións excesivamente dependentes dos insumos, non adaptadas aos novos tempos nin ao contexto, sin ninguna estrutura de industrialización e comercialización propia, e cunhos gandeiros abandonando cada vez máis a actividade. Son altamente perjudiciais para o noso rural. Non teñen resolto nin siquiera os problemas de falta de terra, etc. Non siquiera crear un marco galego de negociación fiando todo os instrumentos estatais, cando Galicia é unha potencia que debe ter as súas propias dinámicas. Non cumpre cos acordos dados nin o presidente da Xunta de Galicia cumpre coa súa palabra. Presentamos esta PNL para que apoyen e para que sean coherentes co que vostedes dixeron sempre aquí. Non nos gustaría escoitar, como sempre, boas vontades e demagoxo estilo de que estamos comprometidos co sector. Eso non nos vale. Vostedes están gobernando, só nos valen as realidades e as propostas. Non? Si somos os políticos, os nosos representantes que din defender o interés xeral, non poden permitir que nunha cuestión tan básica, tan injusta, sigamos con esta situación de abuso de dominio por parte da industria de distribución sobre o sector primario. Abuso de posición de dominio ante a cal a Comisión Nacional da Competencia nunca ten nada que decir. Unha Comisión Nacional da Competencia que non sabemos para quen traballa, dende logo para a justicia non traballa. Miran tamén, evidentemente, a coa excusa do informe da Comisión Nacional da Competencia. Miren, coas mismas leis da competencia a nivel europeo que teñen que cumplir, en Francia, en Italia, hai unha longa tradición de pactos de precios. Hai unha longa tradición de fixación de precios de referencia. Aquí non, aquí a Comisión Nacional da Competencia sempre traballa para a industria. Nunca está para denunciar os oligopolios eléctricos, nunca está para denunciar os oligopolios do sector lácteo, nunca está para denunciar as prácticas abusivas perante os gandeiros galegos que teñen que ver e coñecer o que é evidente para todos, que estas empresas teñen repartido pastel, que os gandeiros non teñen nin a liberdade de escoller a empresa que lle recolle o leite, que están sendo extorsionados. E perante isto, a Comisión Nacional da Competencia, que é nomeada polo Goberno Central, mira para outro lado. E vou acabar, co permiso do Partido Socialista de Galicia, lendo un artigo de Francisco Sineiro sobre esta cuestión, que este home é unha referencia en la que non sempre estemos de acordo no mundo rural. En Francia hai unha ampla experiencia e tradición, decía Francisco Sineiro nun artigo publicado hai pouco tempo, nas negociacións e acordos de precios entre os agricultores e a industria alimentaria. Son acordos que se viñeron realizando desde hai varias décadas e que contaron con dous apoios básicos: as organizacións interprofesionais e a administración agraria. As organizacións interprofesionais están constituídas por representantes dos productores agrarios e da industria alimentaria que vai transformar estes produtos. Estas dúas partes teñen intereses contrapostos na negociación de precios, pero tamén intereses comuns na promoción dos seus produtos. Os asuntos de interese común levoulles a traballar xuntos na mellora da producción, na realización de estudios que permiten coñecer mellor os cambios nos hábitos dos consumidores e na promoción dos seus produtos nos mercados exteriores. Ademais, esta experiencia de traballo en común axudoulles tamén a ter un mellor conhecemento do mercado e establecer negociacións de prezos. En Francia, a Administración Agraria está constituída en exclusiva polo Ministerio da Agricultura. A Administración Agraria Francesa de sempre apoiou estas organizacións e os acordos de prezos. Esta é unha situación que contrasta co existente en España, pois na maior parte dos casos a Administración Agraria tratou de desentenderse destes asuntos, como aquí acontece. En Francia sempre se entendeu a mediación entre as partes como un elemento de estabilidade sectorial. Esta longa experiencia nos acordos de precios baseadas nas organizacións interprofesionais e na posición activa da Administración, ven de establecer un novo tipo de acordo para unha nova situación dos mercados. Nas últimas semanas acadouse en Francia un acordo que abarca dende a producción á industria alimentaria e, como novidade, as principais empresas de distribución que tamén están neste acordo. Na consecución deste acordo volveu a ter un importante papel a Administración Agraria. O novo acordo contén un compromiso de representantes das tres fases de formación de precios na escala de producción, da industria de distribución, para ter en conta as variacións excesivas alza ou baixa dos precios dos pensos e para abrir negociacións nestes casos sobre as condicións de venda dos produtos que abarcan o porcino, as aves ou vacún. Fronte a esta saída de acordos negociados en Francia, en España os gandeiros soportan en solitario as fortes subidas dos precios dos pensos, que afectan a súa situación actual e poden comprometer o seu futuro.
para establecer unos acordos similares aos franceses hai que ter vontade política de entendimento, pero tamén unha postura máis activa e decidida por parte das administracións agrarias a todos os niveis. Aquí non hai, aquí hai un presidente que enganou o sector, que desactivou unha folga de entregas de leite mediante un acordo que sabía que era mentira. Ora falaremos de cadexón sin saída. Que meteu un cadexón sin saída? Un sector estratégico no presente, pero tamén un sector estratégico no futuro deste país, que o Partido Popular leva demostrado a súa incapacidade para darle futuro. Moitas gracias.